Os parquistas de Carril e Cobre San Rafael compartiron o seu estudo sobre a calidade da auga do río Ulla e da ría de Arousa. As investigacións realizáronse en dúas fases, unha primeira ao longo do río Ulla con 14 puntos de medición e unha segunda na contorna da illa de Cortegada. Os resultados son favorables. Tendo como consideración, como valores de referencia que marca a normativa para a calidade das aguas, hai que decir que as aguas do río Ulla, de forma general, oscilan entre boa e moi boa. As variables básicas, como decía antes, que se refire a oxígeno disolvido, a salinidade, o pH, acidez, soles en suspensión, como digo, ou é moi boa ou moi boa. Estes estudos buscan esclarecer as causas da mortalidade do marisco da ría. As primeiras investigacións non arroxan resultados aclaratorios, pero dende a Confraría de Carril apostan por seguir realizándoas ata dar coa causa. A investigación e máis investigación, obviamente, hasta dar que o obxectivo que as causas, se é posible, e se as hai, a través do río, de mortandades, de problemas de crecemento e demais. Aínda que os estudos non arroxan resultados concluíntes, os científicos comezan a atender a outros datos que poden ser claves, como os altos niveis de materia de orixe animal. Máis material fino e máis materia orgánica, ben sea por algas ou por outros aportes de ríos, conduce a anoxia, sí ou sí. Entonces, cando os sedimentos non ten oxígeno, as especies que viven nel están en estrés. Quizá non é a causa da mortalidade, pero se están en estrés son moito máis sensibles a parásitos ou enfermedades. Á marxe das investigacións, o presidente dos parquistas de Carril tamén ten as súas dúbidas sobre a culpabilidade da xestión dos bancos marisqueiros. A ría nos últimos anos non está xestionada pola Consellería do Mar, senón que está xestionada, vamos a falar das cousas claras, por Rañeiros de Arousa. Daqueles fangos hai algúns lodos hai. Todas as partes implicadas confían en seguir coas investigacións ata dar coas causas. Nas vindeiras datas renovarán o convenio.